cerebral adquirido é un dos principais problemas de saúde pública a nivel global. Ademais, é a primeira causa de discapacidade adquirida na idade adulta e a súa prevalencia é do 2% na poboación galega. A pesar dos avances na atención terapéutica, as persoas con dano cerebral, especialmente as residentes no rural, continúan a afrontar as consecuencias da ruptura asistencial cando saen do hospital pola ausencia de programas de rehabilitación integral nas etapas máis temperás da discapacidade. Con esta proposta contribuímos á vida independente e permanencia das persoas con dano cerebral que residen no ámbito rural mediante a prestación de coidados e apoios especializados a través dun programa de atención integral de proximidade que pivota sobre 3 eixos. O primeiro, atención terapéutica a domicilio en persoas en fase crónica e con secuelas susceptibles de intervención por terapia ocupacional, logopedia ou psicoloxía, así como asesoramento de traballo social. En segundo lugar, a diagnose epidemiolóxica e caracterización do DCA en residencias non específicas co fin de mellorar a especialización dos servizos e, por último, a implantación dun programa de empoderamento mediante formacións que lle permitan ás persoas con dano cerebral desenvolver os seus proxectos vitais desde un enfoque de vida independente. É unha iniciativa piloto que está en fase de execución e enmarcada nun proxecto estatal no que Fegadace, con outras 21 entidades da discapacidade, traballa para implantar un novo modelo de apoio á autonomía persoal e ao coidado. No primeiro ano prestouse atención terapéutica a 47 persoas de 17 municipios rurais, realizouse a diagnose en 44 residencias de 39 concellos e formáronse máis de 200 persoas nas 10 sesións formativas desenvolvidas tanto de maneira presencial como en modalidade de teleformación. É un servizo pioneiro en Galicia por ser o primeiro destas características no eido do dano cerebral e da discapacidade que se centra na aproximación dos recursos á comunidade e ao rural. A súa metodoloxía permite replicalo noutros territorios e colectivos, a formación especializada é un elemento transversal e estableceuse unha ampla rede de alianzas público-privadas, entre elas sanidade pública, universidade, colexios profesionais e terceiro sector.